E é moi significativo esa vara de medir medioambiental que se aplica en outras partes de España e a que se aplica aquí. Xa ocorreu nos últimos meses, hai indicios de que volva a pasar. Financiamento sin ninguna exigencia ambiental, todas as exigencias ambientais para Galicia. O que non pode ser é que, se cumplimos esas durísimas condicións, inda así se nos negue todo. Porque en Galicia, con declaracións de impacto ambiental xa aprobadas, se nos exixe o que non se exixiu en proxectos que non as tiñan nin empezadas e que tuveron asignacións directas de centos de millóns. Por suposto, fora de Galicia. Por suposto, nas comunidades autónomas que lle interesaban o Partido Socialista. Por iso, vou máis alá. Aquí o debate ten que ser, ao final, se existe compromiso con Galicia ou non existe. Desde logo, non podemos tolerar discriminacións nin exclusións que están baseadas, ao final, en excusas indefendibles. Eu vou seguir reivindicando que a industria galega reciba o apoio que o Goberno ten que darlle, que estaba comprometido, e, polo tanto, non podemos admitir discriminacións con fondos europeos. E, por iso, señorías, lles avanzo que imos reclamar ao Goberno que destine de xeito directo deses miles de millóns que están sin gastar e que acabarán perdéndose o que a Galicia lle corresponde estritamente. Xa non pido tratos privilexiados como se dan outros, o que nos corresponde exactamente. O 6% deses máis de 18.000 millóns de euros, que os podamos xestionar, xa que o Goberno Central non é capaz, que podamos nós crear riqueza aquí. O Goberno aí vai ter oportunidade, cando fagamos a petición, de demostrar o seu compromiso con Galicia. E, señorías da oposición, vostedes, de ver, como os decía, se son eficaces traendo cartos a Galicia. Non traendo, son os máis eficaces do mundo. Xa veremos.